diante do Pontevedra e o liderado. Un resultado moi sorprendente, aínda que, como imos ver, o Pontevedra dispuxo de moitas e boas ocasións. Aí estamos a ver esta de Jorge Rodríguez, bueno, pero mérito pro Sanxenxo. É normal que o Pontevedra teña moitas máis ocasións, que leva o peso do partido, pero o Sanxenxo sempre estivo metido no mesmo e conseguiu aguantar o resultado ata o final. Aí vimos esta de Anxo, outra de Pedro García, o paradón de Álex Vila, despois un balón á escadra de Adrián Mouriño. Bueno, realmente moitas ocasións do Pontevedra. Home, polo que estamos vendo, é difícil pensar que o Pontevedra ao final perder o partido, non? Pois perdeu, non? Esta, sobre todo, clarísima de Adrián Mouriño, ese remate que foi a mesma escadra. Pero, bueno, cando un equipo está de 12, Xosé Luís, saille todo. Sí, sí. Aparte, bueno, son partidos que ti tens que facer as cousas moi ben e eles que se equivoquen. Aí estamos a ver. Tamén o Sanxenxo dispuxo de algunha boa oportunidade, como esta de Hugo, que foi o autor do gol. Oportunidade agora para Pablo Carnero, que volviu a sair na segunda metade e a piques estivo de marcar con ese remate cruzado. E nos últimos minutos foi unha cousa de tolos. Minuto 87, case marca o Xuventude Sanxenxo. Clarísima a ocasión de Ramón. O increíble que foran 0-0 en ese momento. Podía ir, non sei, ata 3-2 ou 3-3. Despois, ocasión clarísima para o Pontevedra. Estamos no minuto 92. O remate, o Pau. Que bronca, guardameta. Por certo. Pero é que estamos no minuto 92 de partido. E no 94 chega o único gol do encontro. Este erro en defensa do Pontevedra recupera o Sanxenxo e un 4-2 e non perdoa Hugo. 0-1 e o Sanxenxo unha xornada máis que sigan a comprar o xornal a xente de Sanxenxo porque o Sanxenxo segue a ser líder da categoría. Muy mal. Estamos todos porque es el guión de una película la más cruel de todas, ¿no? Creo que perder así, después de cómo fue el partido, pues es la peor manera de perder. Un intercambio de golpes, nos creo que fomos valentes para intentar ir a polo partido. E tuvemos a pizca de suerte que hoxe non tuvo Pontevedra para ganar. Pero o fútbol ten estas cousas.